Moi boa tarde para todas as persoas que estades aquí hoxe. Como sabedes, esta é a segunda xornada do ciclo de charlas e mesas redondas Memoria feminista, democrática e laboral, que acompaña a mostra da artista Mar Caldas, aquí presente, entre o público hoxe. Mar Caldas, Mulleres, Traballo e Memoria. Neste bloque imos a falar sobre como se transmite a memoria que atesouramos, a memoria que perdemos, a memoria que esquecemos e a memoria que reencontramos a través de tres visións completamente diferentes de tres persoas con perfiles diferentes, pero vimos a ver no debate que van a ser complementarios. Reflexionaremos fundamentalmente sobre estas cuestións que xa están plantexadas como preguntas no folleto que tedes a vosa disposición. Como rescatar a memoria dos lugares de violencia? Como se transmiten as memorias traumáticas dunha xeración a outra? Cal é o papel que xogan as imaxes na súa transmisión? Que podemos extraer dos obxectos que permaneceron tan poderosos como fráxiles? Que facer con estes restos? Como seguir o seu rastro? E como comunicar estes achados? A primeira intervención vai a ser da man de Maribel Rams, profesora universitaria especializada na análise da transmisión da memoria da Guerra Civil e do franquismo no medio fílmico español e tamén na novela e en outros campos que está estudiando agora, por exemplo, o cómic. Despois intervirá David Barreiro, arqueólogo do CSIC, que nos falará da transmisión da memoria os obxectos cos que convivimos e logo son fechados, soterrados, esquecidos e, nun momento dado, achados. E por Enrique Acuña, comisario de exposicións, coordinador de exposicións e especialista en cinema e fotografía galega, tanto histórica como contemporánea, e que foi a primeira persoa en Galicia, a primeira persoa comisaria, que fixo unha exposición sobre estes feitos traumáticos da nosa memoria recente que moita xente, moitos organismos e moitos entes queren que esquezamos, que foi a represión do golpe de Estado e a posterior dictadura franquista. Doulle a palabra a Maribel Rams, que é doutora en Estudos Hispánicos pola Universidade de Massachusetts e foi profesora visitante durante 5 anos en universidades dos Estados Unidos. A súa investigación tense centrado no cinema e na novela da memoria da Guerra Civil e da ditadura franquista e nas relacións entre os textos autobiográficos e o feminismo no contexto actual. Ten publicado artigos académicos nestes eidos e tamén é autora do volume Posmemoria, Emigración e Guerrilla, o documental autoetnográfico de María Ruido e Carla Subirana, no ano 2023. Perdonade que acabo de facer a traducción automática e está escrito en español, onde analiza películas representativas do cine autoetnográfico que abordan a transmisión do conflicto pasado español ás novas xeracións, centrándose en 2 casos de cineastas de non ficción do contexto periférico español, Cataluña e Galicia. Na actualidade é docente na Universidade Rovira i Virgili, en Cataluña. Está traballando nun proxecto sobre a reconstrucción da memoria familiar e as resignificacións das pegadas do franquismo na novela, no cómic e o cinema contemporáneo. Cando queiras, Maribel.
Hola, buenas tardes. Primero quiero agradecer esta invitación para dar esta charla a Monse, a Mar, a Gema y a los demás organizadores de estas jornadas en el GAC. Y voy a empezar citando a Manuel Landeira, que es un testigo que aparece en el documental de José Abad, El secreto da Froixeira, que dice: nosotros no pedimos venganza, pedimos conocer la verdad. Esta frase es muy recurrente entre los familiares de los represaliados del franquismo y, en mi opinión, es el motor del impulso memorialista actual. En particular, la creación fílmica postmemorial ofrece diferentes perspectivas y aproximaciones estéticas a esta verdad que deja espacio para que la imaginación y la creatividad llenen los vacíos de la memoria. En las últimas décadas ha habido una eclosión del movimiento de la recuperación de la memoria histórica que contrasta con el momento de la transición en el que, como Paloma Aguilar ha dicho, la memoria traumática de la guerra tuvo un papel pacificador y conciliador que se tradujo en un pacto de silencio. Pero este silencio estratégico en el plano político, por la necesidad de democratizar el país, no tuvo lugar en las producciones culturales, porque en el plano simbólico sí hubo una reaparición del pasado conflictivo. En la actualidad, el resurgir del interés por el pasado se debe en parte a la proliferación de testimonios, novelas, películas y otros productos culturales que revelan públicamente los episodios desconocidos de la guerra y el franquismo. A un nivel transnacional, según Andreas Huyssen, el boom de la memoria se relaciona con la tendencia de la modernidad a privilegiar el futuro, el progreso, la amnesia. Así pues, el fervor conmemorativo sería resultado de la búsqueda de anclajes y de autovaloración de grupos y comunidades que tienen un pasado común y que han sido oprimidos y silenciados. En el caso español ha sido decisivo el cambio generacional y la llegada a la edad adulta de los que no vivieron la dictadura ni la transición y que reivindican la experiencia republicana. Hoy son los hijos, los nietos, incluso bisnietos de quienes presenciaron la guerra civil y el periodo de represión que les siguió, los que nos hablan sobre este pasado y su legado en sus obras, en las que también incorporan sus propias experiencias, creencias, valores y preocupaciones del presente. La memoria de segunda o tercera generación es lo que se ha llamado en los estudios culturales la posmemoria, que son los recuerdos no de lo vivido personalmente, sino de lo que vivieron padres y abuelos. Quienes heredan los relatos fragmentados e interrumpidos del pasado violento dentro de la familia ofrecen una perspectiva singular que a grandes rasgos se caracteriza por la implicación afectiva, la liberación del miedo, la reflexividad o la tematización de la memoria y el énfasis en las dudas y en las discontinuidades del conocimiento del pasado reciente. Vale, creo que ahora. La indagación en la memoria familiar es un molde narrativo habitual en las novelas y cómics, donde el narrador-autor busca esclarecer la biografía de sus ascendientes, particularmente su participación en la guerra o sus circunstancias durante el periodo franquista. Así que aparecen dos planos. Se habla del pasado desde el presente. Y estas obras son autoficciones o docuficciones porque el discurso autobiográfico y los hechos reales se mezclan con los procedimientos novelescos. Además, contienen fotografías, cartas y otros documentos de archivo familiar y público. Así que estas narrativas se vinculan a la búsqueda de un nuevo realismo o una vuelta de lo real en la literatura, el cine y la creación artística, que configura una mirada más compleja sobre la realidad. Ahora no quiere.
Ahora sí. Vale. El esquema del descendiente que indaga en el pasado familiar aparece en tramas ficcionales de películas como Tierra y Libertad, donde la nieta descubre una caja con cartas, fotografías y recortes de prensa con los que va recomponiendo la historia de su abuelo David, que vemos en una serie de flashbacks que están narrados por él. Ken Loach sitúa en primer plano la reconstrucción de la memoria desde la mirada contemporánea de la nieta. Aquí vemos el último fotograma de la película en el que están en el entierro de David y los exbrigadistas cantan el himno anarcosindicalista a las brigadas y la nieta se une porque ha vivido un proceso de afiliación ética, emocional y también ideológica con ellos después de conocer su historia en la Guerra de España, ¿no? Su historia heroica. Este mensaje es muy afín con el cine político de Ken Loach, que mira con nostalgia romántica a la izquierda revolucionaria y busca la identificación de las nuevas generaciones con los milicianos en una Inglaterra que sufre las consecuencias del thatcherismo. Por otro lado, en la subtrama de Madres Paralelas de Almodóvar, se lleva a cabo la identificación de los restos del bisabuelo de la protagonista Janice y de otros hombres del pueblo que fueron fusilados por los sublevados. La última secuencia plasma el acto restaurativo de la exhumación a través de la alternancia de dos travelings horizontales, uno de la fosa común y otro de Janice y las otras mujeres del pueblo que miran conmocionadas los restos de sus familiares. La película termina con un plano cenital de la fosa con los huesos de los desaparecidos transformados en los cuerpos de los actores, los técnicos y otros ayudantes del rodaje de la película. Y este final rompe la cuarta pared para rehumanizar los cuerpos de los ejecutados de una forma alegórica y para restituir su memoria y dignidad. La producción fílmica posmemorial más representativa es el documental autoetnográfico, me he ido creo, sí, aquí, que como señala Catherine Russell, sustituye al otro de culturas distantes que encontramos en la etnografía tradicional por la familia y la comunidad del cineasta. Así que se inscribe la propia memoria familiar de una forma estratégica para abordar discursos culturales, sociales o históricos desde un conocimiento situado. Hay que tener en cuenta que el auge de la creación fílmica posmemorial coincide con la transformación de las tecnologías audiovisuales, la accesibilidad y el abaratamiento del vídeo digital, que propician la emergencia de nuevas prácticas de autoexploración. En Muerte en el Valle, la directora Christina Marie Hart se compra una cámara de vídeo y viaja de Nueva York a El Valle, a España, para investigar el asesinato de su abuelo. El clímax del documental es una entrevista muy tensa grabada con cámara oculta que le hace Hart a uno de los guardias civiles que fusilaron a su abuelo. Además, las reacciones agresivas del tío de Hart y de los vecinos del Valle aparecen en unas imágenes movidas, con la voz distorsionada, que crean un efecto inquietante y amenazador, ¿no? Los testimonios imprecisos, contradictorios, susurrantes o incluso directamente negacionistas funcionan para concienciar sobre esa persistencia del miedo social a que se desenmascare la verdad. Pero también se relacionan con lo que Paul Arthur denomina la estética del fracaso, un mecanismo dramático que se usa desde finales de los 80, sobre todo directores norteamericanos como Michael Moore, para presentar su investigación como un proyecto fallido. Siguiendo la misma línea, Joseph Gordillo, en El muro de los olvidados,
muestra los obstáculos con los que se topa en su búsqueda de la localización donde fusilaron y enterraron a su abuelo en un pueblo de Murcia junto con otros republicanos. Ambos directores adoptan el registro del reportaje periodístico que transmite cierta confianza en las posibilidades del documental para dar a conocer la realidad histórica. Aún así, también integran algunas características o rasgos expresivos propios del cine de ficción. Por ejemplo, la recurrencia del plano estático del Castaño, que es el lugar donde fusilaron y enterraron al abuelo de Hart, que es una toma larga, silenciosa, estilizada, con la luz crepuscular, en la que se evoca esa melancolía y el silencio que deja la desaparición forzosa de los seres queridos. En el Muro de los Olvidados, el sufrimiento y el duelo se representan mediante una larga sucesión de fundidos encadenados de los testigos que sostienen las fotografías de sus familiares y las van dejando una a una en este muro del cementerio en el que se encuentra la fosa sin identificar. En estas películas aparecen los espacios de memoria no monumental de las víctimas anónimas. Es lo que George Didi Uberman denomina lugares pese a todo. Espacios de violencia y horror como campos de concentración, pelotones de fusilamiento y fosas comunes que se resisten a desaparecer, que permanecen físicamente, materialmente, y pese a que hoy son lugares en ruina, olvidados, muchas veces transformados o prosaicos que ocultan esas marcas de la violencia. Las películas de Hart y Gordillo siguen los códigos del documental expositivo y participativo, presentan pruebas, evidencias para recuperar una memoria que hasta entonces había sido manipulada y silenciada. En cambio, estas películas se sitúan entre el cine ensayo y el documental performativo en primera persona y se enfocan en el discurso subjetivo y en las tensiones y los conflictos generados por la transmisión del pasado traumático a las generaciones más jóvenes. Por ejemplo, La memoria interior de María Ruido es, como ella lo denomina, un ensayo documental en el que confluyen la videocreación de la tradición artística y el cine factual. Se trata de propuestas menos convencionales y dogmáticas que retoman los procedimientos de la etnografía doméstica de directores como Chantal Akerman y Alain Berliner y las formas rupturistas y experimentales de llamado nuevo u otro cine español y de los nuevos cines latinoamericanos de hijos de víctimas de terrorismo de Estado como Los rubios de Albertina Carri o Papa Iván de María Inés Roque. Estos documentales reconstruyen memorias familiares marcadas por la guerra y la represión franquista y a menudo inscriben el propio proceso de investigación de los creadores, como sucede en la novela y el cómic. También hay una tendencia a la autorreflexividad que contradice la supuesta transparencia del medio fílmico y además se hace un tratamiento estético y alegórico del material de archivo y se pone en valor el azar, las asociaciones inesperadas propias del lenguaje poético y la pluralidad de sentidos de la imagen. El Memorial Democràtic de Cataluña financió en 2005 Entre el dictador y yo. Es una película colectiva en la que 6 realizadores abordan la figura de Franco a partir del propio material de archivo. Y no tienen una voluntad historicista, ya que se interesan en cómo ellos descubrieron el pasado franquista por medio de los restos materiales, ¿no?, de los relatos y artefactos de sus padres y abuelos. Esta película, Entre el dictador y yo, refleja la toma de conciencia de los directores jóvenes de la novedad de sus propuestas y sus enfoques que se apoyan en testimonios elusivos y en experimentación formal para sugerir las cualidades enigmáticas
y espectrales de las huellas del pasado. Los textos posmemoriales también contribuyen a socavar el relato masculinizado de la historia, introduciendo las vivencias de las madres y abuelas que tradicionalmente han sido relegadas a un ámbito más marginal. En la mayoría de estos documentales, las mujeres de la familia tienen un papel central, ya sea como testigos o como protagonistas. Por ejemplo, en La madre que los parió, de Inma Jiménez, quiere conocer la identidad de su abuela, que fue expulsada de la familia y estuvo encarcelada durante la dictadura por el delito de adulterio. La imagen de la abuela ha sido eliminada del álbum familiar y la directora hace un retrato robot. Vale. En este mediometraje no hay voz-over, que es habitual en el documental autoetnográfico, y los únicos dispositivos informativos son los testimonios contradictorios e incompletos de los familiares, el documento de la condena por adulterio y las fotografías mutiladas. La directora transmite la melancolía y esta dificultad del duelo que ha dejado esta desaparición por medio de unos planos reflexivos, como en el que vemos su mano acariciando las fotos dañadas o el retrato robot fragmentado por un láser de luz. En estos trabajos, el montaje expresivo de materiales dispares pone en diálogo el presente y el pasado, y el archivo y la subjetividad de las creadoras. Así, por ejemplo, Carla Subirana, en Nadá, imagina una historia de cine negro sobre su abuelo guerrillero y la edita junto a fuentes históricas, a la vivencia de la enfermedad degenerativa de su abuela y unas escenas en las que ella sale nadando en una piscina para aludir al carácter indeterminado y borroso de la memoria. Por otro lado, María Ruido, en La memoria interior, confronta el relato oficial de la emigración y el progreso económico del tardofranquismo con fotografías y cartas de sus padres que fueron a trabajar a Alemania, dejando a sus hijos en Galicia. Y también con la voz-over de Ruido, leyendo una carta dirigida a su madre, en la que le habla de su experiencia de haber heredado su dolor. En Cartas a María, Maite García enlaza fragmentos y entrevistas fragmentos de cartas a su abuelo que envió desde el exilio, con visitas a campos de internamiento y entrevistas a su padre y a otros hijos de exiliados. También manipula el metraje de la época con efectos sonoros, pausas, cámara lenta o reproducción hacia atrás para hacer que comunique algo más allá que su sentido original. Y Joana Conill, en La cigüeña de Burgos, revisa la historia de su padre, un miembro de Juventudes Libertarias que fue acusado de terrorismo, sufrió torturas y estuvo encarcelado durante 10 años. Y después, en las primeras legislaturas democráticas, ocupó cargos políticos en el Ayuntamiento y la Diputación de Barcelona. La directora, Conill, impugna el olvido y la historia oficial de la transición, sacando a la luz los eventos traumáticos y las secuelas que vivieron las víctimas del franquismo. También es remarcable la conversación de su madre y otras mujeres de políticos del PSUC que hablan sobre el machismo que había dentro de una organización de izquierdas y antifranquista. Esta directora, además, introduce el imaginario infantil por medio de los vídeos caseros que ella grababa cuando era pequeña y de una animación con muñecos de Playmobil. Y esto es un tropo recurrente en las películas de hijos de desaparecidos por el terrorismo de Estado, como Los rubios, de Carrey.
Ahora. Vale. Propuestas más recientes como esta de Conill demuestran que no hemos llegado a un estancamiento de las fórmulas de la producción fílmica posmemorial que revisa aspectos del pasado histórico que habían estado ocultos usando formas estéticas y esquemas narrativos propios. En el cortometraje Els buits, los vacíos, Marina Freixa averigua el pasado de su madre, que por una denuncia de sus padres, cuando tenía 17 años, fue internada en un correccional del Patronato de Protección a la Mujer. Era una institución franquista dedicada a la rehabilitación de las mujeres caídas. En las notas que escribía a su madre en una agenda se vislumbran esas situaciones de violencia arbitraria que sufrían aquellas jóvenes, como la privación de libertad, control moral, pruebas de virginidad y medicalización. El corto alude a las omisiones en la transmisión del recuerdo de madre a hija y a la relevancia para el momento actual de la genealogía de esas mujeres de lesbianas, mujeres embarazadas y rebeldes, que además al final en el documental vemos los centros en los que se llevaba a cabo esta represión específica contra las mujeres, que hoy son lugares modificados o destruidos, pero se superponen las fotos antiguas a modo de collage para evidenciar el borrado de su historia. Y por último, Marc Caldas, en el 12 de mayo de 1937, prescinde del proceso de investigación y de las entrevistas para centrarse en la imagen fija, para explorar las relaciones entre las historias de vida de sus abuelos y la lucha de la clase trabajadora, el galleguismo, la situación de la mujer y la represión franquista en Vigo. Así que plantea relaciones inusitadas entre fotos de dominio público de personas anónimas y el álbum familiar, suscitando una identificación más intensa en el espectador y también demandando su papel activo en la interpretación. La lectura analítica de los detalles de los retratos, el montaje con la pantalla partida y las sobreimpresiones resaltan nuevos valores e implicaciones de los archivos documentales. Por ejemplo, la ampliación gradual de la foto analógica hace que el rostro de su abuelo se desdibuje hasta convertirse en una sombra que queda integrada con la sentencia franquista, como un recurso para confrontar el documento histórico aséptico. Caldas también escudriña los dorsos de las fotografías para descubrirnos una capa adicional de significados y conjeturas que se resisten a las versiones lineales y simplificadoras de la historia. Y para concluir, la producción fílmica posmemorial vemos que ha diversificado y ha renovado el cine documental, creando nuevos imaginarios de la guerra civil y del franquismo. Según Marianne Hirsch, la expresión estética y la mediación familiar de los textos posmemoriales tienen el potencial de activar el recuerdo de pasados lejanos e incomprensibles. Y estas documentalistas que hemos visto no solo buscan recobrar y recrear la memoria de sus mayores represaliados por el franquismo, sino también plasmar su propia visión personal de los legados, las ausencias y las interrupciones en el proceso de transmisión intergeneracional, invitándonos a una reflexión más profunda sobre nuestra memoria colectiva. Y bueno, esto es la bibliografía y hasta aquí. Gracias. David, damos a ti a palabra agora. Sei que son capaz eu de darche a palabra. David Barreiro é doutor en Historia pola Universidade de Santiago e técnico de investigación no Instituto de Ciencias do Patrimonio, INCIPIT, do Consello Superior de Investigacións Científicas, o CSIC.
Arqueólogo e xeógrafo, traballa no eido do patrimonio cultural cunha investigación orientada a modelizar os procesos de socialización dos bens patrimoniais e as interaccións entre paisaxe e memoria. Traballa en proxectos relacionados coa posta en valor do patrimonio e as paisaxes culturais, tendo diversas publicacións relacionadas coa memoria e o patrimonio. É parte integrante da unidade de valoración do INCIPIT, onde traballa na socialización dos procesos e resultados da investigación. Ten traballado en proxectos diversos como o Valor Social de Altamira, Patrimonio 2.0 ou Habitat Path, os Coidados do Patrimonio, onde segue a participar como membro da asociación Vite Arquiva para dinamizar a memoria do barrio, así como en iniciativas máis personais sobre a Comuna de París ou a súa propia memoria familiar. Hoxe vai nos sorprender, David, que estiveches cambiando de versións. Entonces, pues, a ver, sorpréndenos. Gracias, non te sorprenderei. Bueno, antes de nada, quero agradecer, lóxicamente, me considero un privilexiado por estar aquí, eso vaya por diante, porque, bueno, primeiro un tema que penso que o contexto desta exposición xa é para min xa é un privilexio poder ser parte de todo o dispositivo das xornadas que organizastes entre ti, Monse, propia artista, Mar Caldas e a xente do equipo do CEGAC, así que eso vaya por diante. Eu entendo que, bueno, como ti dixeche na presentación, o meu eido de traballo é sobre todo o patrimonio cultural. Isto, lóxicamente, ten bastante que ver coa memoria. E a mí me interesa, nese sentido, pois, entendo que a miña aportación aquí será ver un pouco que podemos entender pola memoria colectiva, como se construe. Bueno, chegarei aí despois, pero sobre todo como se construe colectivamente e que pode aportar a arqueoloxía a este proceso de construcción colectiva. Eu sou un pouco cuadriculado, podía decir, e necesito aclararme bastante cos conceptos cos que traballo. Entón, bueno, como todas sabedes, o concepto de memoria é bastante amplio, complexo, diverso e non se deixa aprender facilmente. Pero, bueno, eu aventuro aquí como unha especie de categorización a que cheguei despois, bueno, de ler algunhas cousas, tampouco moitísimas, pero, bueno, eu parto da memoria como capacidade individual e a partir de aí, vendo como funciona esta memoria individual, intento trasladar estes conceptos ou estas posibles categorías ao que podemos entender como memoria colectiva, porque no fondo funciona do mesmo xeito. A memoria é básica para a identidade, como personas somos pasado, a nosa identidade ven da nosa propia memoria, do autocoñecemento, da nosa propia identidade. O mesmo nos ocurre como comunidade ou como sociedade, máis alá de posibles conflictos que igual que os hai dentro de aquí, os hai socialmente. Entón, esta categorización que eu aventuro vai un pouco por aquí, o que estades vendo. Eu entendo que hai unha memoria procedimental, que é unha memoria inconsciente, unha memoria que está implícita en moitas das cousas que facemos, no noso xeito de comportarnos, e penso que isto é trasladable, como digo, tamén a memoria social. Despois intentarei ver como pode achegarse a arqueoloxía a isto. Despois hai dos tipos de memoria que se coñece como memorias declarativas, que son memorias conscientes, que son a memoria episódica e a memoria semántica. A memoria episódica é o que, o onde, o cando, que todos temos máis ou menos aquí, ainda que temos bastantes buracos ou ocos aí, e precisamente outro día Verónica está aí comentaba como a memoria é un proceso de construcción colectiva, precisamente moitas veces esta posta común é que permite decir, bueno, acercarse un pouco máis a como sucederon as cousas, porque o recordo que un ten pode estar distorsionado, pode estar confundido. Entón, este é un tema interesante, pero este tipo de memoria é a que se chama episódica.
E a memoria semántica é un pouco a que dá sentido a estes recordos. Aplicado á memoria individual é o que nos permite ser conscientes da nosa propia historia e ubicar estes acontecementos ou episodios da nosa vida nun fío narrativo que é a nosa propia vida. Ben, isto, como digo, é unha categorización a que eu chego simplificando moitas cousas, por suposto. Non son neurocientífico, nin psicólogo, nin psiquiatra, o sea que podo meter a pata de moitos sitios, pero bueno, a mí me vale un pouco para organizar estes conceptos. Está a memoria autobiográfica, que polo que eu sei cada vez está máis recurrida pola psiquiatría, porque matiza bastante estes dous conceptos dos que acabo de falar, a episódica e a semántica. Permite esta autoconciencia da nosa propia historia conxugando as dúas cousas, hasta o punto de que se pode dicir que realmente é un tipo de memoria específico, a conciencia dos episodios da nosa vida nun contexto, nun contexto histórico. Este é un pouco o exercicio de pasalo ao que podemos entender como memoria individual. Isto que decía da memoria procedimental son estes hábitos de vida que todos temos, todas temos, continuamente estamos actuando e vivindo, interactuando, e o facemos implementando un proceso de memoria, porque a nosa personalidade está culturalmente condicionada, histórica e culturalmente condicionada, inda que non sexamos conscientes diso. E as outras capacidades ou modos en que esta memoria colectiva se manifesta estedes aí, a experiencia, os seus propios acontecimentos da vida social colectiva, como se transforma en memoria, é dicir, acaba habendo unha identidade por parte da comunidade das cousas que nos son comuns e dunha historia común, e a historia como relato que dá sentido a todo, que un pouco eu vexo que ten moitas concomitancias co concepto de posmemoria, do que se falou antes, do que se falou a semana pasada, ademais, creo que é un tema de debate interesante, ou a mí me gustaría, por lo menos, unha das vías de debate ir por aí, de exactamente como se concreta esta posmemoria e como se relaciona coa historia como relato. E todo isto que ten que ver cos obxetos? Bueno, pois que todo isto ten lugar en interacción co mundo material que nos rodea, que é o mundo dos obxetos. E non vou entrar en matices de complexidades, pero todos máis ou menos entendedes o que quero decir. O entorno no que se desenvolve a nosa vida, é dicir, non somos organismos aillados, sino que todo ten que ver, toda a nosa personalidade, toda a nosa historia ten que ver con estas interaccións. E os obxetos teñen a súa propia memoria. Isto aquí entra un pouco máis, vamos achegándonos ao que é a arqueoloxía. A arqueoloxía, non me vou adiantar, pero traballa con obxetos. Normalmente, sin contexto social que nos explique que significan, para que sirven, como se usan e demais. Todo temos que facer hipótesis, interpretacións. Pero máis alé disso que me quería destacar aquí é que, aparte destes modos de memoria colectiva, temos unha memoria específica dos obxetos. Creo que unha das cousas interesantes ou moi interesantes da exposición de Mar é que tamén fai alusión a estes procesos de traballo, inda que o que se recalca, lóxicamente, é a acción social e as persoas, as mulleres que están aí, hai detrás unha visión de que hai un traballo detrás que normalmente está oculto e que hai unha trazabilidade de como as cousas teñen unha orixe, como as cousas que producimos os seres humanos tamén teñen unha produción, hai uns usos, sirven para cousas, pero tamén ao mesmo tempo que sirven, significan cousas, todos os obxetos, ao final, teñen un significado social, ou moitos, por suposto, e incluso se abandonan, que é algo no que a arqueoloxía tamén traballa bastante, que pasa despois de que os obxetos teñan un uso social. Entón, entrando un pouco no que é a arqueoloxía, pero vou facer como unha definición moi grosso modo da disciplina, creo que hai dúas características fundamentais. Unha é que traballa con cultura material, é dicir, cos obxetos, e o concepto de cultura material é importante porque carga de significado esta materialidade, non son cousas que teñan
bueno, que non significan nada, sino que teñen un significado cultural sempre, non? E isto é onde pretende chegar a arqueoloxía. E como di Laurent Olivier, pois todo o que nos rodea son restos materiais do pasado. En realidad, todo o que nos rodea é pasado, non? A arqueoloxía pode estudiar todo, desde cousas moi bonitas como Torques de Burela hasta un vertedoiro de lixo que tamén nos dá información sobre a cultura que o produce, non? E o fai en termos, sobre todo, non vou entrar en detalles, pero utilizando unha lectura estratigráfica, é dicir, o que se pretende é entender como as cousas chegan a ter a apariencia que teñen cando nos chegamos a elas. Que pasou aí, que foi antes, todo este tipo de cousas nas que non vou entrar, además hai xente na sala que seguro que pode explicar mellor que a min, pero a mí me interesa que destacar que a particularidade da arqueoloxía é esta, non? Nos permite un pouco interpretar as temporalidades e as duracións das cousas que nos rodean. Que, como digo, todo o que nos rodea é pasado. Como dilo Laurent Olivier, toda a arqueoloxía é, de feito, a arqueoloxía do presente. No título da miña comunicación ou presentación é os obxectos memoria na arqueoloxía do presente, e este é o sentido que lle quixen dar, a arqueoloxía do presente, porque todo o que traballa a arqueoloxía é presente, pois se non estivese presente non poderíamos traballar con el, estaríamos, bueno, a historia, podemos decir que fala do pasado, a arqueoloxía traballa co presente. Mais alá de que, bueno, sin entrar en discusións metafísicas sobre si existe o presente, si existe só o pasado ou si só existe o futuro e este tipo de cousas, creo que todas sabedes o que quero dicir, non? O mundo que nos rodea é o obxecto de traballo da arqueoloxía. O mundo que nos rodea é a paisaxe, tampouco vou entrar a profundizar neste concepto, pero, bueno, eu traballo desde unha perspectiva que se chama arqueoloxía da paisaxe, que entende que todo isto que nos rodea responde a distintos modos de organización da realidade nas sociedades pretéritas, pero tamén na sociedade actual, nas distintas sociedades actuais, na medida en que traballa, como digo, co presente. E aquí hai unha dualidade que reflexo nestas dúas citas de Michael Hebert e de Jane Jacobs, que é importante destacar. Hai unha memoria que é, como di Hebert, a memoria dos símbolos, dos monumentos, dos sitios conmemorativos, os odónimos, os nomes de rúa, os espazos cívicos, o mundo da conservación, do patrimonio, no fondo, certo tipo de patrimonio ou certa forma de entender o patrimonio, que responde pois á orde, non? E as estrategias, digamos, do poder, sexa o que sexa o poder na sociedade que sexa, non? E hai outra memoria que é a memoria que emerxe, que é inmanente e que nace da propia sociabilidade, da vida social, que moitas veces non obedece a esta orde, non? Ou pretende rebelarse contra ela. Como di Jane Jacobs, hai unha calidade aínda máis ruín que a fealdade ou a desorde, coa que se pode xuzgar este tipo de realidade que emerxe así espontaneamente, sin orde, non? E esta é a máscara deshonesta da orde finxida, que se consigue ignorando ou suprimindo a orde real que loita por existir e por ser enservida. Esta inmanencia a sociedade que tamén tamén encarna unha memoria social, non? Esta dualidade vai ser importante polo que contarei despois un pouco o que a arqueoloxía pode aportar a estes procesos de construción de memoria colectiva. Esta construción de memoria colectiva desde abaixo, como poño aí, non? Eu quería destacar aquí que hai un tipo de arqueoloxía que se chama arqueoloxía pública ou arqueoloxía en comunidade, que o que intenta é integrar e comprometer a cidadanía na produción de coñecemento. Non deixalo restringido á academia nin aos expertos, sino facer que toda a comunidade ou as comunidades, os actores sociais, participen neste proceso de construción de coñecemento e, por suposto, lóxicamente, de memoria colectiva. En realidade, son as arqueólogas ou somos as persoas arqueólogas as que participamos neses procesos de construción de memoria colectiva. Non os diriximos nós e despois a xente se incorpora, non? E isto é moi importante, creo que neste contexto tamén, porque aquí non é un contexto propiamente académico e, sin embargo, estamos vendo que é unha mostra, a de Mar, que entra perfectamente dentro do que estamos a falar, e do que falou Maribel tamén antes, deste proceso de construción de memoria colectiva desde abaixo, ademais, como tentarei ver despois. Todo isto se fai apoiándose en disciplinas
Por suposto, a arqueoloxía non ten sentido sola, traballa con máis disciplinas científicas, traballa con outros ámbitos. Acabamos de ver a exposición de Maribel estupenda sobre toda a produción cultural que ten que ver coa memoria. Todo isto é algo que vai máis alá da ciencia propiamente, non? Ou do concepto científico co que se pode identificar a arqueoloxía nun momento dado. Vai máis alá do coñecemento. É memoria na acción, entón é acción política propiamente, non? Para finalizar, quería traervos algúns exemplos, pero son algúns porque en realidad podría ter moitos outros, non? Bueno, simplemente para ilustrar un pouco esta idea que pretendo traer, que as distintas formas en que a arqueoloxía pode traballar para xenerar contribuir a esta construción de memoria colectiva alternativa. Unha ten que ver con esta memoria dos obxectos, que rastreando a trazabilidade e a xenealoxía dos obxectos e a súa vida social. Isto propiamente é o obxectivo de sempre da arqueoloxía. Outra cousa é que a veces a arqueoloxía se quede en unha acción técnica sen máis trascendencia, pero no fondo todo o que ten que ver coa identificación de elementos susceptibles de ser considerados patrimonio, todo o que ten que ver coa protección dese patrimonio, coa valorización dese patrimonio, independentemente de problemas que pode haber aí, nos que podemos entrar no debate se queredes, ten que ver con este traballo da arqueoloxía para recuperar unha memoria colectiva que moitas veces está perdida ou esquecida e que, bueno, moitas veces leva a que incluso non valoremos os entornos nos que estes elementos aparecen, non? Isto tamén é importante aquí o que decía da arqueoloxía da paisaxe, que todo ten sentido no seu contexto. Entón, esta paisaxe nos conta cousas, por iso teño aí o logo de Altrinón, porque se vemos a paisaxe galega en moitos sitios, podemos entender por que existe un proxecto como Altri e, afortunadamente, tamén podemos entender por que existe unha resistencia a ese tipo de proxectos, non? Pero, bueno, que unha paisaxe reflexe un sistema extractivo colonial, pois despois pasa o que pasa, non? Despois existen proxectos como Altri, lóxicamente. Esta destrucción, como digo, vai aparellada con, coas propias condicións históricas do noso país, pero hai sitios como Palestina onde non se espera tanto, onde directamente se produce un proceso de aniquilación e de xenocidio, non? E isto implica, aparte de matar xente, que lóxicamente é o máis grave, a aniquilación de todo o entorno material desa xente, é dicir, do seu medio de vida e, por suposto, da súa memoria que está anclada a lugares e a espacios sexan especialmente simbólicos a nivel comunitario, como pode pasar coas mezquitas, como está pasando en Cisjordania, etc., pero directamente ten que ver coa vida cotidiana e está. O sea, o que se destruen son todo, vivendas, mezquitas, da igual, non? Isto, no fondo, ten que ver, obviamente, coa memoria, porque hai unha estrategia de aniquilación e iso inclúe os lugares de memoria, lóxicamente, non? Outro exemplo que ten que ver coa labor da arqueoloxía é o da conservación, que o traballo de conservación, se se fai ben, leva a toda unha reconstrucción da vida social dos obxectos. Aquí en Santiago temos a sorte de contar cun obradoiro como Fráxil, levado por Yolanda Porto, por Ana Abella, que fai un traballo excepcional con moitísimos obxectos. Podes ir á súa página web e consultar aí, fan de todo, non só arqueoloxía, sino que fan un traballo exquisito de rastreo de cal é a evolución e a vida dos obxectos que lles chegan ás mans, non? Que moitas veces son obxectos valiosos ou para a xente que os leva, ou valiosos realmente porque teñen obxectivamente un valor, e non entramos nese tema tampouco, pero aí queda, non? Tamén hai cosas, como decía antes, que son valiosas porque nos aportan información, como é o lixo. Aí tedes, pois, cousas que se poden facer estudando o lixo e os obxectos que chegan ao lixo, cal é a súa orixe, a súa vida social, non? E teño aí outro exemplo dun traballo que se fixo aí uns poucos anos por Yanis Hamilakis, que é un arqueólogo grego afincado en Estados Unidos, que traballou sobre todo cos dramas que se sucederon no Mediterráneo Oriental, coas migracións e con toda a materialidade que deixaron atrás os refuxiados e náufragos do Mediterráneo.
nos contan cousas, nos dá información toda esa cantidade de obxetos aí abandonados que son testemunhas do drama, non? E despois está o traballo da arqueoloxía coa xente, digamos, coa xente actual, non? Aí entramos no tema da memoria pública, da construción colectiva de memoria. Unha forma de traballar é visibilizando o visible, é dicir, traballando con xente para intentar que, bueno, que haxa unha continuidade ou haxa unha posta en valor de elementos que contribúen a construir esa memoria colectiva, como pasa aí arriba un traballo en Uruguai no que non vou entrar en detalles porque non teño tempo, pero que testemunha deste tipo de... Cando hai memorias truncadas, como sucede en moitos países de América, onde o patrimonio indígena está desconectado da realidade social actual, é importantísimo. Aí a arqueoloxía son un papel importantísimo de reconexión, non? Vou deixalo aí, pero é un tema fascinante. E o mesmo pasa en sitios onde parece increíble como Vite, que moita da xente que vive en Vite seguro que descoñece que o seu barrio está delimitado por unha serie de polígonos, de marcos, como este que tedes aí abaixo, que delimitan o polígono originalmente onde despois se construíu o barrio, a polígono de vivendas. Aquí entran cousas tamén, como tedes aí no centro, das que se falou e se falará máis nestas xornadas, porque, lóxicamente, hai un foco posto no traballo, sobre todo, da arqueoloxía da Guerra Civil e do franquismo, que ten moitísimo que ver co que a arqueoloxía aporta a nivel forense e a nivel de documentación de toda esa represión xenocida da guerra e da posguerra, non? Isto é evidente, non vou insistir moito. Nos temos a sorte de ter no incipit a Laura Muñoz, que é unha persona que nos está descubrindo todo este mundo e que leva moitos anos traballando neste tipo de arqueoloxía, en campos de concentración, en fosas, etc. E, isto é fundamental. E unha cousa máis recente, porque tamén o traigo como exemplo, é un traballo que está facendo un colaborador noso, Xurxo Allán, xunto con un compañeiro, Carlos Otero, que realmente parece chocante, pero é moi interesante, que é unha arqueoloxía de prostíbulos abandonados en Galicia, onde se ve a configuración espacial, a materialidade que deixan eses lugares de explotación sexual, non? A arqueoloxía tamén aporta cousas nese sentido. Desto tamén se falou e se falará nestas jornadas. O sea, aquí a arqueoloxía traballa coa antropoloxía, coa etnografía, para recuperar memorias para a historia. Estas memorias, estas vivencias relacionadas non só con episodios traumáticos, que un pouco onde temos posto o foco, sino en xeral con calquer tipo de vivencias. Aquí traigo, obviamente coñecedes o traballo do Grupo de Investigación de Nomes, Voces e Lugares, que creo que en Galicia e en xeral en España é unha referencia a este nivel de recuperación da historia oral relacionada coa represión franquista. Traigo de exemplo tamén un grupo que, se non o coñecedes, recomendo visitar a súa web, que é Passwomen, que realmente é un grupo que traballa desde o punto de vista da arqueoloxía de xénero e recuperando, intentando dar visibilidade ao papel do xénero e ao papel das mulleres en particular, sobre todo na prehistoria, pero tamén na historia. E teño aquí outro exemplo que despois, non sei se teño tempo, non? É un pequeno vídeo, pero eso xa o deixo para despois se queredes. Pero quedadevos coa referencia, porque é superinteresante. É un vídeo Kansala Kumo, onde a partir do traballo desenvolvido en Senegal por unha compañeira nosa, Sirio Canós, traballo de arqueoloxía, documentando lugares con varios séculos de historia ali, onde, en lugar dun informe arqueolóxico, como se pode considerar o que é estándar aquí, unha memoria, un documento que presenta a Administración de Patrimonio, aquí a forma de facelo é convertilo en música. Entón hai un griot, que é unha especie de bardo nesa zona,
que interpreta os datos arqueolóxicos e fai un relato cantado que a súa finalidade é que se xa transmitido oralmente. Entón, é un tipo de transmisión dunha memoria xenerada dun xeito científico reconvertida en memoria, podemos dicir, popular ou tradicional, ou non científica, polo menos. E o último, e aí acabo, tamén hai que traballar deconstruindo o hexemónico. Tamén creo que antes falou disto, na conferencia de Verónica Stay tamén se falou, no fondo, de, non só hai que producir un coñecemento e traballar para a construcción, sino que tamén hai que traballar coa destrucción, ou polo menos coa deconstrucción deste relato, que moitas veces nos ven imposto. O relato, se estamos falando de guerra e franquismo, lóxicamente xa sabemos do que estamos a falar, do relato imposto dos vencedores, que sigue aí, e que non só sigue aí, sino que se recupera, e, en fin, danse voltas, pero sempre estamos co mesmo. Entón, hai que seguir traballando niso. Xente como Alfredo González Ruibal, aparte de facer moito traballo constructivo, tamén ten unha línea crítica moi interesante de intentar de construir precisamente estes lugares comunes do relato hexemónico. Exemplos como o de Miguel Ángel del Arco, o seu libro sobre memorias franquistas, que é fantástico, e tamén é necesario facer este tipo de documentación. Miquel Herrán é un activista en redes moi interesante, se non o coñecedes, que ten unha visión alternativa da historia desde o punto de vista LGTBIQ+. E despois, para acabar, tamén quería como lanzar unha cautela de ollo coa memoria, porque a veces váixenos a man. Algo tamén comentou antes Maribel ao respecto, xa non me acordo falando de que, pero que a historia vende. Falabas de Huijsen e da súa idea da amnesia, que a modernidade, o seu ritmo frenético, que nos fai esquecer cousas básicas, ao mesmo tempo o paradóxico é que a memoria vende. A memoria desde hai 20, 30 anos é un elemento de consumo máis. Entón, olliño con isto tamén, porque a memoria obxectivamente é algo necesario, está moi ben esta construcción colectiva da memoria, pero pode sernos, ir un pouco das mans e vemos que, se encima é rentable, e aí empezamos, a ciencia aquí igual non nos convén demasiado, e acabamos facendo feiras celtas, comendo patacas e ese tipo de cosas. E isto, vos o menos, é un pouco que os quería contar. Seguro que agora no debate hai cosas máis interesantes que decir. Moitas gracias, moitas gracias. Ahora doy a palabra a Enrique Acuña, que vai a falar tamén de como se transmite a memoria, pero dentro de un marco máis encarnado dentro da nosa profesión, que é a arte, e do sistema expositivo e do mundo da museografía. Enrique Acuña é a primeira persoa que crea en Galiza unha exposición enmarcada entre o ano 1936 e 1977, Memoria de Liberdade, Represión e Resistencia en Galiza. No ano 2004, non? 2006, Enrique. E nos falará de como transmitir a memoria a partir deste dispositivo, do dispositivo exposición, que é o que estamos utilizando tamén nós, o que está utilizando Mar Caldas para facer o seu traballo. Enrique Acuña é xornalista, escritor, comisario de exposicións, director moi coñecido por ser director de edicións A Nosa Terra e coordinador de exposicións do Museo de Pontevedra,
No campo da memoria democrática foi comisario da Exposición Memorial de Liberdade, Represión e Resistencia en Galicia 1936-1977, no ano 2006, que xa o tiña aquí. Os artistas de Ángel Casal, Arte e edición nunha Galiza de resistenza, nunha Galiza entusiasmada no ano anterior, no 2005. Estas exposicións foron realizadas ambas no Auditorio de Galicia. E recentemente, comisario de mostra a exposición Secuestrada, estampa popular galega en Tui, 1968, no ano pasado, 2024. Autor de diversas obras relacionadas coa historia, fotografía e cinematografía galega, sobre as que se responsabilizou de distintos comisariados de exposicións. Ten escrito neste sentido sobre a obra de José Suárez, 1987, Pedro Otero, no 2005, Carlos Velo, no 2017, Federico Fernández, no 2020, José Luis Cabo, no 2020, Xulio Gil, no 2021, Eduardo Blanco Amor, no 2021, e mesmo Ruth Matilda Anderson, no ano 2022, entre outros. En canto ao cinema, publica os libros da historia do cinema en Pontevedra, en 1996. Aurelio Pego, un xornalista cinematográfico galego en Nova York, no 2016. Estrela Eclipse de Mercedes Mariño, 2017. Carlos Velo, A Volta a Cartelle, do ano 2017. Tamén é autor literario recente, despois de tantos anos como editor, tamén se lanzou a esta aventura, e ora dinos como foi a aventura de facer estes comisariados sobre este tema, como vemos, tan complexo, pero que nos atixe tanto a todos e a todas como é o tema da memoria e desta memoria traumática aínda para todas as persoas de Galiza. Bueno, boas tardes. Moitas gracias a estas mulleres que teño colaborados con ela. Me abriu as portas da Fundación Granel para moitos proxectos. Mar Caldas me abriu a porta da Sala X, que ela dirixía en Pontevedra, e mesmo cedeu parte da obra que se convertiu na montaxe que ali fun. É un placer estar con vos, e gracias tamén ao equipo do Centro Galego de Arte Contemporánea. Bueno, veño a falar aquí sobre un dispositivo expositivo e os obxectos e pezas que formaron parte del. Entre o 3 de novembro de 2006 e o 21 de xaneiro de 2007 fui responsable como comisario da mostra Memorial da Liberdade, Represión e Resistencia en Galiza, 1936-1977. Presente hoxe nesta casa algúns dos seus contidos entre as magníficas pezas da exposición de Mar Caldas. O día da súa inauguración dixen que a miña mostra formaba parte dun programa político. Quería aquel día deixar claro que era unha mostra política e non unha exposición con política. Ese programa político ten as súas raíces e orixes cando Castelao, na zona leal á República, pon a súa obra artística e tamén política ao servicio da denuncia do terror que se abrira en Galicia tras o alzamento militar contra a legalidade constitucional da República. E máis tamén xa no seu exilio, cando nos primeiros anos insiste en instaurar o Día da Galiza Mártir que el sinala para conmemorar na xornada que Alexandre Bóveda fora fusilado en Pontevedra. Teño que recoñecer, non quero agochalo, que eu son debedor desa liña. Foi como para desenvolver o proxecto, contactei con 80 prestadores, persoas e familias, que cederon pezas e que polo feito mesmo de custodiar a memoria dos seus achegados, homes e mulleres, que sufriron a barbarie franquista, tamén cumprían un seu programa político particular. Non esvaer a memoria dos seus para así traspasala ao futuro, cuestión que mediante a mostra cumprirían. Tamén obtiven pezas de 35 institucións, algunhas militares, para así facer un total de 115 prestadores, tanto de fora como de dentro de Galicia. En total, a mostra reuniu 616 pezas distintas. Mais no libro catálogo
a desenvolver gráficamente as pezas, libros, revistas, cadernos artísticos, cartas, documentos, xa son 776 as imaxes reproducidas que recollen arte, propaganda, fotografía documental e obxectos de todo tipo. Contra o que era corrente moitas exposicións deste tipo, cronolóxicamente, non remataba en 1975, data da morte do xeneral Franco, senón coa convocatoria das primeiras eleccións en liberdade. Polo tanto, recollían tamén os duros anos da represión e loita obrera, veciñal e do estudiantado desenvolvida neses anos que se denomina transición. Mais a mostra, nun corredor entre taboleiros de madeira como se fose un antigo valado dunha obra en construción, comezaba cunha apertura de título 1931-1936, unha esperanza en construcción. Todo o que estaba a cambiar, de xeito ilusionante na sociedade galega, e a súa narrativa conceptual abría con un busto alegórico e feminino da República, do escultor sordomudo Xosé María Cuña, con unha caixa de prata que dunha forma mínima se recollía dentro dela a Constitución da República, que lle foi entregada ao deputado constituinte Viviano Osorio Tafal, un científico do que tamén se expoñían os seus dibuixos, evidentemente científicos dun home que acabou tendo importantes cargos tanto na FAO como nas Nacións Unidas. Tamén a placa orixinal do Seminario de Estudos Galegos, que fora pechado por os militares, que estaba tirada nunha institución de Santiago e que foi recuperada e ali colocada, para contar o dinamismo da República, por exemplo, a maqueta da Casa Caramés, un chalé do arquitecto Xosé Caridad Mateos, despois de exiliado. Antes citaba que algunhas pezas estaba presente na exposición de Mar, pois unha fotografía da Casa do Pobo Vigo que penso eu que o único edificio, Casa do Pobo, en que o seu frontispicio tiña unha imaxe granítica de Carlos Mas. Dentro desa diversidade se expuxo un cinto de campeón de España dos pesos medios do boxeador Ángel Sobral, que era a bandeira republicana, a revista catalana Pentalfa, donde en portada salía un grupo de mulleres ourensáns nudistas, unha bandeira agachada durante décadas da sociedade agraria de Salcedo, a fotografía de vanguarda de Carlos Velo, un dibuixo de Luis Suíce, un dos pintores galegos fusilados, e carnés de afiliados a CNT, boandeiras de campañas electorales da Frente Popular, o carné do Partido Galeguista de Maruxa Fernández, compañeira do pintor Luis Soano, unha caixa de mistos do dirixente galeguista Víctor Casas co escudo do Partido Galeguista, números extraordinarios del pueblo gallego do Día de Galicia. Recuperamos de santa calidad unha papeleta do sí para a votación do estatuto, incluso un panfleto que se imprimira para o 25 de xulio de 1936 en Grou, na provincia de Ourense, que evidentemente non se pudo repartir. O espacio seguía xa na propia exposición en 1936-1939 o que fixeron na terra. O que fixeron foi represión de retaguarda, cárceres e asesinato. O seu corpo dos xetos ofrecía como exemplo o reloxo que os falanxistas que asesinaron o xornalista e escritor Roberto Blanco Torres lle roubaran e depois que a familia recomprou, a cafetera que a familia lle levaba a Víctor Casas, o dirixente galeguista fusilado en Pontevedra, que a súa vez servía para agachar mensaxes para a familia, mensaxes que entraban na cárcel, e aquí vou insistir todo largo na fotografía que parece que son documentos planos, pero realmente son obxectos vivos da memoria que tiñan que ser conservados, pero a vez ocultados. E o valor que ten atoparse con eles cando, por exemplo, nunha casa Vila García, eu vi unha foto que me pareceu moi extraña, me parecía unha foto médica, non? Dunha peste, dunha muller que tiña o pelo corto, e eu preguntei, e isto é, que pasou? É a tía Juana cando a raparon. Entonces, que estaba topando a primeira foto dunha muller rapada, Juana ou a foto tamén
levei un golpe, unha foto dunha muller maior diante dun piñeiro, tamén preguntei, esta quen é? Este é a nai de Víctor Casas que quixo que Amalia, estaba falando eu co fillo de Alexander Boda, que Amalia, a miña nai, lle sacou porque quería sacarse unha foto diante do piñeiro onde fusilaron a seu fillo. Tamén, esa mesma xornada, me abriu ali un pano, un pequeno pano, en que dentro había tamén unhas cascas de piñeiro, e isto, que é, Xosé Luís? Pois que miña nai guardou tamén cascas do piñeiro contra o que fusilaron a meu pai, Alexandre Bóveda. Carta da mestra Josefa Segret, unha muller que salvou a vida porque un médico certificou que estaba embarazada, fusilado o seu marido, pero salvouse, e ese médico é Darío Álvarez de Meses, donde expuxemos a súa placa como médico e o dominó, a petaca, o librillo de papel de fumar que lle permitiron ter no cárcere de Tui, e tamén era creente o crucifixo que el quixo que portara o seu cadaleito cando depois de ser fusilado foi soterrado. Os orixinais das memorias do fresco, escritas en calquer tipo de papel, de todos os tipos de papeles, a volta de librillos de papel de fumar, de caixetillas de tabaco, de todo. O libro de poemas dolmen de Urbano Moledo, unha dedicatoria ao seu abogado o día anterior a que me leven ao martirio, ao fusilamento. Un marco feito de fíos que fixo Víctor Casas, un dirixente comunista vigués que tamén foi fusilado, e cartas de despedida de orixinais, manuscritas de Bóveda, Xosé González, Adrio Pasín, Ramiro Paz, Víctor Casas, e digo estos nomes para cubrir o espectro político, comunistas, socialistas, anarquistas, republicanos. Os dibuxos e caricaturas de outros compañeros presos que fixo Reixiño, era o seu nome de guerra, na illa de San Simón, unha caixa de madeira entallada, traballos que se facían no cárcel de José Félix Sancho na illa de San Simón, e un exemplo moi significativo que quedei moi orgulloso, porque foi a casualidade, despois desto me gustaría falar despois, de un dirixente da esquerda comunista galega, é dicir, o que despois acabaría sendo o PON, Mario Garel, no cárcere da Coruña, donde se expuxeron un montón de libros de solo un exemplar, feitos a man, en que ele ilustraba para outro preso, poesías, ramis, e tamén algún dibuixos de compañeiros de prisión, como o catalán Jorge Tel, que estaba preso na Coruña, un colgante da Cibeche, por certo, cun desnudo femenino que realizou na cárcel para súa novia Oliva, unha moneca de madeira, que era un xoguete, unha tea pintada para Mamá Rosa, que era a súa nai, a caixa de papá, que lle chamaba a filla, pintada con dibuixos de temática galega moi graníticos, e cartas a novia con un montón de dibuixos e tal, e unha peciña de madeira tamén decorada con dibuixos moi pequeniña que servía para pasar mensaxes sobre outros pesos, para pasar mensaxes á familia nos momentos en que podía ser visitado, e como non a fotografía do día no que sale en Libertad en 1943. Esta tapa continuaba sentada con fotografías dos vellos que se chamaban os vellos de San Simón, que morrían todos porque chegaban xente de 60 e tantos anos, 70 tantos anos presos desde Castela e León a San Simón, e non aguantaban aquel clima e morían prácticamente todos, planos dos campos de concentración e internamento militares, caricaturas de xente coñecida da cultura galega como Aníbal Otero, o lingüista caracterizado no cárcel militar de Figueiredo en Pontevedra, fotografías e manuscritos orixinais de presos por prácticamente todas as cárceles de Galicia, diarios ilustrados con dibuxos da prisión de Celanova de Luis Alonso Sánchez, apuntes de Xamiro Jabonero que cumplía traballos forzados para construir o que hoxe é o aeroporto de Santiago, obra literaria de Evaristo Sela no cárcere de Caldas, o manuscrito de Esmoriz, unha narración da Guerra Civil de Aníbal Otero, os presos políticos traballando, traballo esclavo nas minas de Wolfram de Silleda, e aquí que foi unha novedade plantear a leva, é dicir, a obligación por parte do exército rebelde de levar xente a guerra, que é a leva,
puxemos a maqueta do Castillo de Olite, que foi un buque civil de transporte donde iban centos de persoas, que foi fundido por a Mariña Republicana, e solo en ese naufraxio morreron 600 galegos, todos, prácticamente todos, de leva obligatoria, sacando os que puderon ir voluntarios. Ou cosas curiosas como a doble documentación, non? Elixo Rodríguez, que é o famoso de que iban a fusilar e chegou un sargento da Guardia Civil e dixe: este non, este matado mañán. Despois as súas memorias titulou nas matado mañán. E como o Guardia Civil dixo: métete na Legión e tal. Meteu na Legión, como tiña estudios superiores, empezou o curso piloto, chegou a ser pilotos nacionales, fuxiu co seu avión a Gibraltar, e entonces aquí se expoñía a súa documentación como piloto do exército franquista e a súa documentación como piloto do exército republicano. O tramo continuaba coa República, o exército popular, na denuncia do terror, un compromiso individual e colectivo que tiña un comezo marcado por unha maior como foron os Álbores de Guerra de Castelao, que é un verdadeiro programa político en sí mismo, nos seus textos, que ademais el se preocupou que incluso tuveran a traducción ao inglés e que tuveran esa frase: na nosa terra se cumprirá a vontade dos mortos. Por suposto, tamén do outro gran pintor, Arturo Souto, onde se mostraron 9 álbumes producidos na zona republicana, moitos deles descoñecidos, un cartel de Cristino Mallo, libros e prensa dos galegos na zona leal, como Nova Galicia, El Miliciano Gallego, pezas políticas do escultor Compostela, dibuxos de Fernández Mazas na revista Umbral de Valencia, fotografías dos hermanos Mallo, un grupo de fotógrafos galegos. Os Hermanos Mallo era un nome artístico, eles tiñan outros apelidos no frente, con fotografías de Lister, Pasionaria, etc. Unha bandeira orixinal das milicias populares galegas salvadas por Ramón Esturao, o carné que a Rafael Dieste lle estendera a Generalitat de Cataluña, unha foto feita no frente de Teruel por Alberto Puente, un comunista galego que lle mandaba o texto en galego aos seus pais. E, curiosamente, tamén me apareceron de casualidade un montón de postais, cartéis, poño unha barra polo medio, é dicir, dos máis famosos cartéis da Guerra Civil da zona republicana, en versión postais, máis moedas, selos de organizacións rojas, moedas, quero dicir, dos concellos, dos consellos e tal, que un galego do Exército Nacional como comisario do sistema de incautación se foi facendo con elas e, dada a súa amizade con Xac Díaz Pardo, un día donou todo o tal, pero entre eles incluso, penso que o único que se conserva no Estado, un banderín da columna do Ruti original que estuvo na mostra. O relato continuaba co exilio reivindica os mártires, que é outro momento no que se confirma un programa político colectivo desde libros que denuncian, como se titulou lo que han hecho en Galicia, que colaborou na súa redacción desde Luis Soane a Maruja Mallo. Un montón de publicacións e revistas no exilio en Buenos Aires, tamén de outras cidades de América, novos dibuxos de Castelao, os dibuxos da represión que expuxo boísimos, que foi a primeira vez que se expuxeron en Galicia, de Federico Rivas, que antes era un dibuxante galante en Madrid, moi coñecido, a exposición inteira donoulle todos os cuadros a Castelao, e tamén de Colmeiro. Eu recordo que fora a solicitar a súa filla 2 dibuxos e ela me enseñou 14 máis dibuxos sobre a represión e a guerra que se expuxeron todos, como dibuxos de Uxío Sonto nos campos de Argelès ou do escultor Compostela en la Corniche tamén en Francia. Repertorio de fotos da familia Villaverde, que era o alcalde de Vilagarcía exiliado en Francia, o manuscrito das memorias de Portela Valladares e textos de Placeres Castellanos, que era a viuda dese Víctor Frei que cité, que estaba fusilado, que se implicara na guerrilla francesa, e vou citar a peza mínima que máis impresionaba aos visitantes daquela, que era o triángulo ese, o triángulo que estaba cosido no uniforme, por chamarlle de alguna maneira, que no campo de Ravensbrück tiña a galega Mercedes Núñez, que era o triángulo KS de España, non? Digo ben,
original, sempre guardado por ela. Fotos desa derrota en Alxeria, as memorias de Tomás Acción, fotos de galegos en traballo esclavo en Alemania, as medallas moitas recibidas, das moitas que recibiu Enrique Listes, as fotos dos barcos do exilio, dos transatlánticos ou naves de carga, que achegaron moitos galegos a América, e os seus carnés que recibiron de acollida. Tamén a manta da guerra de Luis Tobío, a que guardou sempre, e un cuadro único e moi desconocido, poucos de vos penso que sabedes que Valle Inclán tuvo un fillo pintor, Xaime Valle Inclán. E Xaime fixo un cuadro cando estuvo recordando os seus tempos nas praias do sur de Francia, no campo de concentración, un cuadro que se chamaba Ronda, que tamén foi exposto. O relatorio expositivo seguía cos cárceres de Franco, que xa é un territorio que desenvolvíamos con obxetos nacidos nas prisións, o salvoconducto de Fernández Mazas, e dibuxos de Ángel Xoán na prisión das Palmas, que era como Mario Granel, libros, pezas únicas feitos no cárcere para ilustrar os poemas de compañeiros, unha caixa tamén dunha muller nua tallada por Ángel Xoán no cárcere, retratos de prisión xa en España de Mercedes Núñez, de Fernando Barros Pumariño, fotos no cárcere de Baristos de Sela en Fuerteventura, e despois de outros numerosos presos como Santiago Álvarez, Enriqueta Otero, Maruxa Blázquez, un anel realizado na cárcel de Burgos por Feliciano Tejero e dibuxos dos irmáns Saco, galeguistas presos en Alcalá de Henares. Entraba en escena a guerrilla antifranquista galega, outro territorio mítico da nosa historia contemporánea, no que tuven a sorte de bater con un coleccionista extraño, como foi Antón Grande, que tuvera unha garganta profunda nun cuartel do Guardia Civil, que lle foi sacando do cuartel un montón de material, que ese material, a sala de cada guerrilla, podía ser unha exposición en si mesma, onde se montaban selos de goma da guerrilla, panfletos, a documentación interna, cartas, documentación interna da propia Guardia Civil, fotografía de guerrilleros, planimetría, cartas de amor requisadas, poemas, un retrato de Xosé Gómez Galloso, tamén executado na Coruña, unha fotografía de Mario de Langullo armado con unha metralleta, e por primeira vez armas reais da guerrilla. Eu expuxen pistolas, granadas, fusil, non tuve ningún problema ca intervención de armas da Guardia Civil, e tamén, en este caso cedido por o Museo Militar da Coruña, o Mauser, que lle incautaron ao famoso guerrillero antifranquista galego, o Foucellas. Tamén fotos de guerrilleros masacrados e encarcerados por medio de fotografías recuperadas ou roubadas dos arquivos oficial e prensa clandestina galeguista da CNT. Volvemos ao exilio e estamos a falar do longo exilio, que outra vez abren pezas protagonizadas por Castelao. Por exemplo, expuxemos as gafas de Castelao, míticas, original por primeira vez manuscrito do Compensamento Galicia, que acabou sendo o Sempre en Galicia de Castelao, que tamén expuxemos o que o cineasta Carlos Velo marcou e retocou ante a posibilidade de facer un documental sobre el, e o expediente inmenso de incautación do patrimonio de Castelao tamén por primeira vez, e por primeira vez tamén a acta de constitución do Consello de Galicia firmada como Castelao como primeiro presidente. Un montón de prensa, memorias e libros do exilio, por exemplo, do surrealista Granero, o libro Lo que sucedió, con portada del, fotografías de ese momento máxico que foi a visita de María Casares a Argentina, que foi recibida por o exilio galego casi como se fora, ao ser filla de Santiago Casares Quiroga, casi como se fora a primeira dama, utilizo o término para que sea comprensible, e un panel cas 24 portadas que fixo Luis Soane para a revista Galicia Migrante, que penso que é unhas obras cumio de arte galego contemporáneo, como as portadas de Arturo Souto para a revista Vieiros, e un pequeno sinal tamén dos hermanos Mallos, os fotógrafos que citaba antes, xa exiliaron na Argentina, que os encontros de os exiliados con Fidel Castro. Un retrato tamén da galaxia cultural na terra, entre a dureza da longa posguerra e unha nova valentía cultural en favor do galego, que expresaba este periódico, primeiro aberto con un cupón de razonamento colgado, tamén novelas de Marcial Lafuente Estefanía,
que salira do cárcel de Ferrol e para vivir empezou a facer novelas de vaqueros en Vigo coa editorial CIES e puxemos un montón delas. Retratos dos homes de Galaxia, os primeiros libros desta editorial dos anos 50 e 60, e A máquina de escribir de Francisco Fernández del Río, que era un destes homes. E como final cronolóxico, o novo antifranquismo e o novo nacionalismo, organizacións que nacían de man das novas generacións. Materiais do DRIL, do Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación, e su acción máis famosa a nivel internacional, que foi o secuestro do transatlántico Santa María. Siguen fotos nos cárceles de Franco nos 70, por exemplo, na prisión de Saturrarán, de mulleres, onde estaba Enrique Totero internada, a primeira prensa da Unión do Pobo Galego, do PC, como a revista Nova Galicia, e dibuxos de un Luis Seoane que volve a España libremente porque el tiña nacionalidade argentina e ve as manifestaciones estudiantiles de Madrid e fai unha serie de grabados extraordinarios sobre esas manifestaciones, ou o descubrimento de José López Bouza, un pintor galego que reflexou as folgas dos mineiros dos anos 62 e 63 en Asturias. A pintura política de Pérez Vellas e Raimundo Patiño, en este caso o que entendo eu como a primeira obra artística ecoloxista do ano 68 contra o encoro de Castelo do Miño, a prensa clandestina de Comisións Obreiras, os discos de Voces Ceibes, o cartel de Conde Corval para anunciar os concertos. Sí, Todo isto. sí. Do recital de Raimón en Compostela, se estou acabando, unha vietnamita, que sabedes que era para imprimir clandestinamente, maletíns de doble fondo, banderíns da Radio Pirenaica, en que Concha Limia, ourensana, era unha das súas locutoras, que puxemos cunhas radios que sabemos que se escoitaba, fotos dos sucesos de Ferrol do 72, cas súas mulleres, os dirixentes, Rafael Pillado, Amordeu, Riobó, a obra política de Quesada, totalmente comprometida como militante que era do Partido Comunista de Galicia, as fotos en color das cárceles cutres do franquismo, a presencia na revista Policía Española de José Antonio Humberto Baena, que sabedes que foi fusilado polo franquismo no 75, a prensa clandestina da transición, o Super 8 de Carlos Varela Veiga por as marchas antinucleares, as asambleas de construcción do sindicalismo nacionalista e as loitas tamén ecoloxistas das encrobas. E unha coda, fora de cronoloxía, pero significativa tamén de Xosé Castro, autor desta última fotografía que citei, unha imaxe do incendio do Pazo de Meirás, con guardias civiles sacando un retrato xigantesco de Franco para salvar do incendio, unha especie de antiguernica, se pensamos ao retorno deste cuadro, tamén entre guardias civiles con metralletas. Que foi de todo isto que narrei? Pois moita xente morreu, moitísima, e pasou o que pasou. Pero para que se reunira? Pois para crear un memorial oficial e pasou o que pasou. Todo un fracaso político, cando esta mostra os seus contidos era unha base certa e monumental para ese non nato memorial da liberdade. Con todo, cando para o ano se cumpriran 20 anos da mostra, queda este libro que contén, entendámoslo agora, como unha verdadeira caixa de resistencia da nosa memoria, para resistir e ser testimuño ante tempos que aínda poden ser peores. Había un bello dito dos vellos, que podemos repetir, que decían, aínda están aí, hai que ter cuidado. Pode ser peores dos que viviron tantos homes e mulleres, as súas familias, entre 1936 e 1977, os verdadeiros protagonistas e os que fixeron posible toda esta cartografía, todos estes obxectos xa prácticamente imposibles de volver a reunir e que os veño a descubrir e narrar, e que vos recomendo que os fagades con este libro e o consultedes, porque aquí están todas estas pezas. Moitas gracias e disculpa. No, para nada. É que se trata de un compendio absolutamente enciclopédico. Entón, eu creo que son tres posicionamentos sobre a memoria complementarios. E o que quería era, e se queredes iniciar o debate vos, pero só quero lanzar unha pregunta, e é que os tres traballastes en contextos cronolóxicos diferentes, traballades desde campos diferentes e dende materiais diferentes, aínda que todos fan parte da nosa cultura material e da nosa paisaxe humana.
que estou moi ben ao aprendidiña no tema arqueolóxico. Entón, quixera que pensarades entre vós que dificultades tivestes en cada momento ou como se traballa en cada momento e desde cada disciplina sobre este tema, pero sobre os obxectos solo. Solo sobre os obxectos, o que consideramos, o que se considera en arqueoloxía, pois, as testemunhas, as pegadas do noso pasado que están impresas no material. Por exemplo, recollendo o fío de Maribel, que falaba da inflación nun momento dado da historia do Estado español, unha inflación enorme de producións culturais que trataban o tema da memoria e ao mesmo tempo estaban omitindo, creando un discurso oficial a través da historia, non da memoria. Quixera que tamén faláramos un pouco desa oposición entre a historia oficial e o concepto de memoria. E tamén me gustaría tamén subliñar o que dixo David sobre, outra vez, sobre o concepto de inflación e os problemas que ten. Non no caso de facer un compendio con unha investigación tremenda e ben articulada e ben exposta, como foi a exposición de Enrique Acuña no ano 2006, que foi un proxecto absolutamente senlleiro, moi fácil de ver, moi fácil de comprender, e que, ademais, acudía ás calidades ápticas, a unha identificación coa persoa espectadora que fan parte das obras que analiza Maribel na cuarta ola da filmografía autoetnográfica feminista, que se basean moito en esa comunicación co espectador a través de outros materiais, pero tamén sobre materiais cargados de memoria. Entón, gustaríame saber como se traballa nos vosos contextos. Como creedes vos que tivo que traballar Enrique, ou que ten que traballar agora Maribel, ou en que momento está traballando David e como? Non sei se me entendistes ben, poñervos un pouco no lugar do outro, ou como abrir o debate. Por exemplo, eu creo que non é o mesmo traballar no ano 2006, cando o primeiro que se che ocurre é pensar que tes que compendiar, que tes que rescatar, que hai unha sensación de urxencia e de emerxencia por facer un compendio de cousas que quizáis se van a perder, que traballar dende unha autoconsciencia leve, aínda, do que sufriron as nosas aboas e as nosas nais, e tamén acabamos recibindo nós como víctimas transnacionais, as mulleres, de toda esa cultura que nos donaron as nosas nais, de represión dos nosos dereitos sexuais e reproductivos, da nosa percepción da política, da nosa percepción do noso corpo. Quero dicir, como credes en que condicións, por exemplo, Maribel, crees que traballastes ti en comparación co traballo de outras xeracións? Non con esa sensación de urxencia, sino un pouco cunha sensación de aprofundar máis, non? Penso eu, de pensar en algo máis específico, de centrarse nun medio, aínda que ti agora estés abrindo campo cara a outras expresións artísticas como son a novela, que é máis propia da túa formación, pero tamén o cómic. Por exemplo, por que introduces o cómic agora?
Vale, no sé si te estoy entendiendo porque el gallego no lo controlo del todo, ¿eh? A ver, por ejemplo, el cómic es lo mismo, ¿no? Simplemente es que hay viñetas, ¿no? Y luego el texto está colocado de forma distinta que en la novela. Es una narración distinta, pero sí, es una narrativa intermedial, ¿no? En la que hay texto, imagen y también porque introducen fotografías, los ejemplos que he puesto yo. Por eso Pero crees que hai hablaba. perdona que se interrumpa, crees que hai unha demanda social de investigación en outro tipo de soporte, que non sea en outro tipo de soporte da memoria, a eso me refería, me enrollei un pouco, bastante. Sí. Quero decir que quería chegar un pouco, despois de escortarvos a esta conclusión, non traer unhas preguntas preparadas. Quero decir que agora xa hai unha demanda, xa temos como investigados o tema un pouco do que podería ser os restos ou como unha reliquia musealizable, como é no caso da exposición memorial de Enrique, e hai unha demanda social memorialística pois de grupos específicos que estiveron represaliados, en este caso, que é o tema do noso ciclo de charlas sobre a muller, e tamén sobre medios específicos de expresión que podan atinxir máis a xente nova. Por exemplo, o formato da banda deseñada. A iso me refería. Aínda que para ti teñan o mesmo... Ti sintes esa demanda ou foi unha iniciativa túa? ¿Quieres decir como investigadora? Sí. Ya. Bueno, a ver, hay una superproducción de obras que trabajan la memoria y precisamente este tipo de obras, porque, bueno, es lógico, ¿no? Hay una paulatina desaparición de los supervivientes directos y hay esa urgencia de inmortalizar este recuerdo, porque además es que el caso español es curioso porque es que está cerca, es un pasado que fue que marcó nuestra historia y que está relativamente cercano y bueno, y ahora ya son los bisnietos, ¿no? Los que están intentando entender qué es lo porque hubo tantas décadas de silencio y ocultación de esto, ¿no? Y no sé si te estoy respondiendo, pero Sí, bueno, quiero porque decir que hay un realmente interés. yo quería introducir también el tema de la posmemoria para los tres, en el sentido de que de hablar de cómo se trabaja sobre la memoria en diferentes periodos en función del contexto social que tú estás viviendo. La propia sociedad te pide, aunque sea inconscientemente, te pide que trabajes o que pongas el acento en una cosa u otra. Sí. Entonces, el propio contexto del Estado español ya es un contexto diferente. Sabemos que el contexto de posmemoria se acuñó en otro contexto para el Holocausto, que era como el epítome, porque ni María Ángel lo dice ya, el epítome de la posmemoria, pero se puede aplicar y es perfectamente útil en nuestro campo y en vuestros campos. Y quería saber eso, ¿cuál creéis que es la emergencia, que fue la emergencia en vuestro momento de investigación? Por ejemplo, pues ahora hay también mucha producción, tú estás investigando ahora en producción de cómic, de gente joven que trabaje con un concepto de posmemoria. Bueno, cómic ya hay de gente, o sea, de la generación de mis padres, ¿no? Ya han trabajado desde esta perspectiva, ¿no? De la posmemoria sobre la experiencia de sus padres, ¿no? En la guerra civil. O sea, no es algo nuevo,
pero es que, espera, porque yo entre que estoy sorda de una oreja y me cuesta entender el gallego, no sé si estoy entendiendo. Y yo no. Lo siento. Está claro que tengo un problema de cuerda vocal. Pero bueno, sí, ha habido una emergencia de productos de este tipo desde hace ya 3 décadas, o sea, ya desde finales de los 90, que es también yo estaba comentando en mi presentación que también hay una influencia de cines latinoamericanos, ¿no? Esto no es una cosa que surge aquí como una seta, ¿no? Que hay es un tipo de cine y de tipo de literatura que se está haciendo. Ya tú estabas comentando el tema de las obras alemanas, ¿no? El Maus es como Maus no me acuerdo cómo se pronuncia, es el prototipo, ¿no? del el cómic de posmemoria. Y luego ya lo que se hace aquí pues es lo mismo pero adaptado en nuestra propia historia, ¿no? Pero sí, bueno, la emergencia, tú estabas preguntando qué es lo que a mí me lleva a estudiar esto, ¿o sí? Vale, a mí personalmente, bueno, claro, es muy largo de explicar, pero yo me interesaba los discursos autobiográficos. Yo había trabajado en la autobiografía y la teoría feminista y entonces llegué al cine y me encontré con todo este tipo de documentales autobiográficos. Me fascinaron porque yo no había visto nada así. Luego esto me llevó también a ver otros documentales de otros contextos, de otros países. Y me parece fascinante, no sé si... David, no teu caso... Pois, No teu caso é inherente, o sea, é obligatorio, o sea, non che queda máis é remedio. obligatorio, sí, pero realmente eu, o sea, Pero cando, por exemplo, empezastes para que a xente saiba Mira. en arqueoloxía a traballar sobre a memoria deste trauma en concreto? A ver, eu non traballo directamente con arxeoloxía de campo, pero pasaron, como te podría decir, dúas cousas. Unha, que traballei durante moito tempo con arqueoloxía prehistórica, facendo arqueoloxía de xestión, documentando moitos túmulos, basicamente, algún petroglifo tamén, algún castro. E nunca, neses momentos, me planteei a cuestión da memoria. Era como lle pasa, creo, a moitas persoas que fan arqueoloxía, que é un traballo técnico que podes facer mellor ou peor, pero, bueno, exixe unha interpretación histórica, pero non te paras realmente a pensar hasta que interactúas co entorno, é dicir, co paisaxe humana, como decías ti, onde eses restos están e entendes o que significan para a xente, non? Eu empecé a traballar aí casi 30 anos e aínda podías ir polo campo e a xente te falaba de Forno dos Mouros, é dicir, había unha tradición, unha memoria ancestral ligada a eses elementos. Agora xa ninguén. Agora os fillos dos que te falaban de Forno dos Mouros non lle chaman así, chaman así, hai restos arqueolóxicos, hai tal, en caso de que os coñezan. En realidad, hasta se está desligando iso tamén. Esta é unha das cuestións que me parecen preocupantes que traía aí. Eu, en realidad, o tema da memoria empecé a traballar xa un pouco fora da arqueoloxía, no proxecto de Altamira, onde fixemos un traballo multidisciplinar, onde había moitas miradas, menos arqueolóxica, podría decir. Traballamos o enclave de Altamira como un ben cultural e como un fenómeno social en torno ao que xiran moitas cousas, moitas apreciacións, moitas valoracións, moitas veces conflictivas, e iso me deu pé a pensar en que realmente o que para mí era un sitio, e nunca me cuestionara que un sitio fose outra cosa máis que un sitio, resulta que eran moitos sitios. Eran moitos lugares, tantos casi como personas tiñan relación con ese sitio. Altamira non é o mesmo lugar para quen foi guía das visitas hai 50 anos cando se podía entrar, que para unha persona que veña investigando dunha universidade, que para un turista que ven de Francia. Claro, os lugares son moi distintos, inda que os sitios é o mesmo, non?
E aí empecé un pouco a plantarme estas cousas e isto se sae un pouco de arqueoloxía, pero despois din a volta e din, bueno, que isto tamén se pode mirar arqueolóxicamente, unha estratificación de apreciacións. Entón, esta mezcla de obxetos personas fixo aí un rebumbio no que a arqueoloxía está metida, é un pouco o que intentei decir, a arqueoloxía está metida, pero está dentro dun mundo da vida social, non pode aillarse. Creo que, agora que falaba desde cómics, a mí hai un bastante recente que me interesa moito, bueno, aparte que me gusta moito Paco Roca, pero creo que a última obra de Paco Roca é magnífica no sentido de que, sin ser arqueólogo, que ben representa o que é o traballo arqueolóxico. Os protagonistas desa historia, el abismo del olvido, están aí e aí aparece reflexado o que é o traballo arqueolóxico e o que supón que as persoas que están facendo arqueoloxía aí cambien a súa propia percepción sobre o seu propio traballo a partir de interactuar cos fillos, netos dos represaliados do que se está excavando aí, non? Entón, o sea, se supón que a ciencia é quen guía, pero eu creo que está claro que non é así. A ciencia, en este caso a arqueoloxía, é parte desa vida social e a creación cultural moitas veces tamén nos guía a xente que facemos ciencia. Para min é todo. Absolutamente. Claro, hai unha interrelación absoluta. Perdón, e por avanzar un pouco e porque interveña algo do público. Que diferencias atopas entre a exposición esta e a última que fixeches? No sentido de traballar coa memoria. Ti cambiaches... Bueno, vamos a ver, hai que pensar que a exposición sobre a que falei foi unha macroexposición. Por eso. Foi unha exposición, teño que reconocer que foi moi cara para aquel tempo, e esta última foi unha gran oportunidade de descubrir unhas pezas concretas dunha exposición secuestrada pola autoridade militar que eu localicei e se expuxo no mesmo sitio. Pero, volvendo un pouco, por certo, non quero... Falando de cómics, eu quero citar un, non é propiamente en mi época, pero eu creo que nos anos 80, que non é memoria intelectualizada, sino de creación artístico, que son os cómics de Jiménez sobre o auxilio social, que eso é memoria histórica, pero con mayúsculas e tal. E cando eu me metín ca exposición, moita xente como a min pensaba que era a última oportunidade que tiñamos, non? Porque fora morrendo moita xente, eu tratei cos fillos de... Ora xa non queda ningún dos fillos dos que eu tratei. Había tamén moitas dificultades políticas en aquel momento para realizar aquela exposición. Eu tuve unha máxima que houbera representación totalmente equilibrada de todas as forzas políticas. Foi moi difícil, porque aquí podo tamén falar dos problemas que tuvo a exposición, non? Un investigador que era co que único que podía cubrir o Partido Socialista Obreiro Español como material de Heráclito Botana, non mo deixaba se a Xunta a súa vez non lle compraba unha colección de determinados obxetos e como non lle comprou... Esa intrahistoria pasa ainda agora. Cousas moi complicadas. Despois, sin esperar o catálogo, non? Solo por ver a exposición como unha caza a buscar o que hai, eu cometín un error, ou non sei se o cometín, de facer un libro de visitas, non? Un libro de visitas onde a xente opinaba. Había cousas maravillosas para a exposición e tal, pero había tamén, onde están os comunistas? Onde están os anarquistas e tal? Que estaban todos representados, e moi ben representados, sobre todo os comunistas. Aquí o mundo do PC español pode estar representado en 80, 90 ilustracións, non? Eso a min me xenerou problemas, sin falar das visitas escolares daquela, hai 19 anos, en que uns rapaces poñían algo, pero outros non podedes imaginar as cousas que poñían. O tema é, que poñerían agora? Bueno, por eso che digo. E pechándose. A ver, alguén quere intervir, por favor. Depois me gustaría tamén facer, non unha autocrítica, sino de cousas que faltaron, non? Unhas por descoñecemento, non? Porque me enterei despois que Manolo Reboiras, o irmán de Moncho Reboiras, o dirixente da UPG acribillado a balazos en Ferrol,
e conservaba a camisa cos buracos das balas na espalda. Eu non sabía da subsistencia. Non puxen unhas pezas por un veto quasi religioso. Eu tiña localizadas, que conservaba un médico de Ferrol, as dúas balas extraídas dos mortos de Ferrol, pero alguén dese entorno do Partido Comunista de Galicia me dixo que se expoñía eso era anatema, non? É dicir, que era como tal. Eu en ese momento entendín, depois co tempo arrepentíme. E depois un erro que non entendo como puden haber cometido dunha ausencia, sendo amigo íntimo meu, pero hai moi pouco que caí en el por os acontecementos que tal, foi non haberlle pedido a Xosé Fortes Bouzán o seu uniforme militar, o uniforme que tiño no cárcel, no castillo, como chamaban eles. Pero son destos bloqueos que tal, non? E despois, tamén quero contar unha especie de caída ao cabalo que eu tiven, non? Eu formo parte da xeneración que nos primeiros anos nosos, desde o mundo da universidade, non tiñamos lecturas académicas relacionadas ca memoria, ou sacando algunhas excepcións con González Provados, Hervé Sallar e tal, que non había. Entonces, cando se empezou a dar o protagonismo á universidade, os momentos premios, esa maravilla que é o Nomes e Vozos, eu era moi crítico, pero era moi crítico porque entendía que esa nova xeración de investigadores xa non chegaba a tempo, cousa que ao final se demostrou que é totalmente mentira. É dicir, as obras que teñen saído dos grupos da Universidade de Santiago é que te quitan o hipo porque, claro, traballan con os materiales que tal. E donde me mostrei máis crítico ao principio era cando se falaba a palabra, eu que traballara no Museo de Pontevedra, íntimo amigo de Antonio de la Peña e tal, a arqueoloxía para min era o que ti decías, os mouros, as mámoas e tal, e utilizar a palabra arqueoloxía, a memoria histórica, a min dábame repelúx, hasta que, cando empezou Xurxo, Vallán e tal, e houve a riqueza das súas lecturas e tal, aí tamén caí do cabalo. É dicir, que caí do cabalo por as dúas vías. Despois, co tema da memoria actual, hai cousas que foron moi duras para a memoria, o caso, por exemplo, de Edo, non? A mentira que montou sobre ter estado nos campos de concentración, Edo, tal, esas cousas fai dano. Hai moita memoria histórica relacionadas con novelas que tamén son como moi comerciales e tal, pero ese gran corpus que se está montando sobre a memoria histórica, un tipo de obras locais, de historiadores e tal, eso vai a que ser os grandes investigadores, esos que eu non confiaba en eles, e despois desde a Universidade de Santiago e da Universidade de Vigo saliron maravillas. Esas son as que van a analizar e reanalizar, e aí onde salirán as grandes obras. É dicir, sobre Franco se ten escrito moito, pero hai un señor que se chama Julián Casanova que escribe un novo libro sobre Franco e se converte en canónico en nada, non? É dicir, que sempre hai que esperar por os que realmente son vos. E despois, na exposición de Mar, eu decía, onde estarán todas estas pezas? Eu sei que moitas, algunhas, por certo, as de Reixiño foron para a Fundación Pablo Iglesias e tal, pero outras non sei que serían delas cando morreron. Algunhas sei que se tiraron, porque as familias non tal. Pero na exposición de Marvin, os selos que a República, en plena Guerra Civil, os selos de Correos, fixera con 3 dibuxos de Castelao, que tiña unha marivilla verde, que estaba con sinais na exposición, e eu non sei que sería deso, teño moi malas noticias e tal. Por eso o tema da memoria hai que asentar, e despois, se as pezas se perderon, polo menos están asetadas, ou algún día, baixo esta guía, ou a guía de outros compañeiros e compañeiras, pois poden aparecer de novo. Bueno, a ver, este público exquisito, resistente, que queda aí. Alguna pregunta? A ver, Mar. Te preguntaría, Maribel, el otro día Verónica Stay, cuando estaba hablando de artistas que trabajaban sobre la posmemoria, claro, en su caso era sobre todo de Argentina y de Chile y sobre todo de trabajos de fotografía y de performance,
y hablaba de que había como una primera generación, la generación, digamos, de los hijos, que cuando hablaban de ese antepasado era más como una figura mítica, y que, sin embargo, la siguiente generación, la de los nietos, hablaba más de lo humano, era el padre o el abuelo. Y era si tú también habías percibido eso en el tratamiento de la memoria en los casos que has estudiado en España o no se podría, digamos, extrapolar aquí. A ver, es que, claro, en el caso de Argentina, Chile, ¿no? Ellos, los creadores, son hijos de desaparecidos o de víctimas, ¿no? de terrorismo de Estado. Entonces ellos tienen recuerdos personales con los padres, o a lo mejor eran bebés, o sea que hay como un vínculo muy distinto que aquí cuando los creadores hablan de los abuelos, por ejemplo, ¿no? A mí me recuerda un poco más el caso de Joana Conill, por ejemplo, que he comentado en la presentación, porque, claro, ella sí tuvo un vínculo con su padre y ahí sí que se trabaja más la relación personal que en los otros casos. No sé, déjame pensar en los ejemplos. Por ejemplo, tú misma, ¿no? Sí que hay más distancia, ¿verdad? Creo que es por el hecho de que tú no conociste personalmente a tu abuelo, no hay esa relación. Es que depende, claro, esto es muy personal, ¿no? Depende del tipo de relación que tenían. Yo creo que la relación personal con tu familiar te lleva a tratar más desde una óptica más afectiva, ¿no? Que no tanto política quizás, o más desapegada, más desapasionada, más... No sé qué contestarte, la verdad. ¿Tú qué piensas? Bueno, sí que creo que hay una diferente relación a través de las generaciones, ¿no? Sí, y diferentes relatos, por tanto, ¿no? Pero bueno, sí. Tú lo has estudiado no sé, de una forma más amplia, en novela, en cine, por eso también te lo preguntaba. Sí, en novela, en novela como hay esa parte de ficción, ¿no? De que el autor es narrador y cuenta en muchas novelas hay un relato que es de ficción, el relato desde el presente, ¿no? O sea, es un narrador que mezcla realidad y ficción. Entonces ahí hay más artificio, ¿no? que en las películas, porque son documentales y tienen otro registro, otros códigos. En la novela hay más juego, ¿no? Más retórica. Bueno, y otra cuestión, Enrique, que claro, también... soy Mar. Sí. Que la exposición, ¿no? Memorial de Liberdade también fue posible en un contexto que las políticas públicas facilitaban que hubiera ese tipo de exposiciones, ¿no? Que probablemente hoy en día no sería tan fácil hacer esa exposición. Y luego también quizá como un proyecto que quedó sin cerrar, ¿no? Porque estabas diciendo, pues muchas obras o muchas piezas se habrán tirado, se habrán destruido, se habrán perdido, o regresan a los familiares ni saben bien qué hacer, luego los familiares mueren, en fin. Y claro, al fin y al cabo falta dónde guardar todo eso, ¿no? Quiero decir que el único museo de la guerra civil que existe es en Canadá y es virtual, ¿no? Y, en fin, habría que completarlo, ¿no? Y creo que hubo un proyecto en ese sentido, ¿no? Que quedó sin realizar. Bueno, o parto foi bastante complicado por moitas razóns, incluso técnicas. É dicir, isto só foi posible primeiro por un aniversario, non? Era o 2006, sabes que aos políticos máis fácil presentarlle proxectos de aniversarios, parece que entran polo ollo, e que por un resultado electoral apareceu un goberno de coalición entre o PSOE e o Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego tocoulle cultura
E entón eu presentei un proxecto, un anteproxecto, desta exposición que foi aceptado, pero depois foi parado durante un tempo por unha serie de cuestións políticas tamén internas, no? Porque as consellerías levas isto, pero non levas isto, levas televisión, pero non levas informativos, e así era tamén un pouco a cousa. E despois, os que vivimos aqueles fastos de Fraga, das grandes exposicións de Galicia, como se chamaban? Galicia, tal, parecía que a Xunta tiña unha infraestructura brutal, non? Que pasa? Que era Fraga e ordeno e mando e tal. Entón, a Consellería de Cultura non tiña ningún local donde expoñer, non tiña equipos, non tiña absolutamente nada. Entón, curiosamente, tamén levaba a cultura no Concello de Santiago o BNG, por Néstor Rego, que quere dicir que levaban ao Auditorio Galicia. Entón, dixen, falar con Néstor a ver si tal. Néstor, por suposto, dixo que sí. Pero non había equipo que executara a exposición. Eu, por tamén cuestións profesionais, conocía a un grupo de chicas, eran todo chicas profesionais, que traballaban para García Iglesias en San Martiño Pinario. E elas estaban un limbo, porque non as votaran, pero entón foi a falar con elas e tal. Se fichou eso, pero dicir, pero tens que ser unha empresa privada. Pero gracias a eso, foi o meu equipo que empezaron, además tiñan experiencia e toda esta historia. Como Tamara Vescanza, por exemplo. Sí, efectivamente. Que traballaron de locura, pero traballaron de locura. E o concepto teórico e político da exposición é que fora ao comezo do que sería o Memorial da Liberdade, non? De feito, Néstor Rego decía, é que isto, a exposición xa era o Memorial da Liberdade, pero claro, aí o problema é que as pezas privadas, se podías pedilas, reclamalas, moita xente xa me dixera que cedía todo, pero claro, había moitas pezas que eran do Museo de Pontevedra, etcétera, non? Outras que eran privadas, pero tiñan moito valor económico, non? Pero, bueno, o importante era facer o edificio e tal. Eles non entendían moi ben a historia porque plantexaban os edificios de Illa San Simón. Os edificios de Illa San Simón non collía nin a parte da guerrilla, non? A parte que era un local que a nivel museístico non había a humedade que hai ali, non tal, e había que entrar en barco, non? Eu falei con Ángela Bugallo, que era a consellera, e Ángela, imposible e tal. E depois non avanzaron, foi un fracaso político porque se perdeu as eleccións e depois xa non se pudo retomar e nunca se retomou. Hombre, hai historias positivas, é dicir, naquel tempo un acto como este non se podía, por certo, agora vou contar ahora que somos poucos vou a contar unha interioridade, non se teria producido, pero hai un momento determinado na Consellería que non sabían onde facer a exposición, non? Eu viñera, lles pasara no ordenador outra anécdota que vou a contar, que fun a ver, espera, unha pena que non este, unha exposición en Cataluña sobre o exilio catalán en América, que eu quedei alucinado no Centro de Cultura Contemporánea de Barcelona. E unha peza que me dixo, hostia, miña exposición ten que ir por aquí, porque poñían todo. É dicir, se un exiliado montara unha fábrica de farmacia, pois poñían as medicinas. E se xogaban, se quedaban club deportivo, poñían as camisetas de baloncesto. Entón, a mí, esa camiseta de baloncesto foi a que me marcou. Bueno, pois teño que confesar que a min se me deu orden de vir a ver o CEGAC, as salas do CEGAC, para facer a exposición no CEGAC. Eu estuve aquí mirando as salas, acompañados por unha persona de tal, e parecía que querían tomar esa decisión política, pero algo pasou polo camiño que non. Perdón, a eso se refire Mar, non? Sí, que non. Por que hai tanto medo? No, bueno, daquela, o problema do CEGAC daquela foi a sonoridade da palabra contemporánea, porque se chamara Centro Galego de Cultura e Arte Contemporáneo, pois xa entraba por cultura, pero lle sentou ese medo, non, do arte contemporáneo, que ao final foi unha boa decisión porque no auditorio foi de locura o que nos deixaron facer así. Algúnas das pezas, por exemplo, todas esas caricaturas, un grupo casi 30 caricaturas a color que fixera Reixiño, un galeguista de Bueu, a seus compañeros no cárcere de Illa de San Simón, a familia acabou donándoos á Fundación Pablo Iglesias, tiña medo de que tal, non? Pero eu trasei
que desapareceron. E algunha das pezas, vamos a utilizar a palabra míticas da exposición, desapareceu. Xa sei o que desapareceu. Retomar o proxecto é moi difícil, xa ten que ser con outros ollos, son cos ollos dos que eu tiñan medo, hasta que o cabalo, xa ten que ser outra xeneración, unha xeneración con outra formación, porque nós fomos, digamos, outsiders, non? Toda a documentación que tiña... Unha das cousas que lle extrañou a Consellería é que eu pudera facer a exposición en 3 meses. Eu non fixen a exposición en 3 meses, eu a fixen en anos. Era traballo acumulado. Eu tiña, antes do mundo de internet, tiña carpetillas de todas as pezas que eu vía por aí e tal, das coleccións de Isaac e tal, e cando dirixía eu en Edicións Salterra a colección A Fordel da Memoria, que chegamos a sacar 30 números, por aí tamén me chegaba moitísima información. Entón, ora, xa ten que ser con outra visión, unha visión museísta pura, no sentido homologado da palabra, non tal. Pero vai ser moi difícil, porque está na guerra política. Isto está na guerra política. Bueno, xa. Bueno, pero estos son pasos. Claro, sí. Sí, pero non é unha vía morta. Sí, pero se é como USAID, é dicir, a Axencia Norteamericana de Axuda ao Exterior, que te chega un presidente, pode xa pechar. E aquí te pode, un goberno de coalición, PP-Vox, te pode pechar un memorial da liberdade. É dicir que, por eso eu te decía que poden vir tempos peores, porque aínda están aí. Bueno, chicos, chicas, chiques, pero sobre todo... Gracias aos moitísimas incombustibles. gracias pola resistencia e moitísimas gracias a estas 3 persoas que nos deron unha visión complexa da memoria como problema e como horizonte, unha cousa que a mí me gusta moito decir, pero creo que define moi ben todo. E moitísimas grazas a Santiago por acoller este proxecto, falando destes contextos políticos, a Santiago Olmo, director do CEGAC, e sobre todo gracias a Mar por facer a súa exposición. Gracias a todos e a todas.